Hoy, eh, no veo nada contam ahora yo aquí. Hoy contamos por la tarde con, con el bioarqueólogo eh, Pachi Pérez Ramallo. Eh, Pachi es licenciado en historia, triple especialización en Ramallo. arqueología, historia y edad media por la Universidad de Santiago. Eh, Ramallo también recibió un máster de ciencias arqueológicas por la University of Bradford, Bradford Reino Unido, donde se especializó en análisis osteológicas e isótopos estables. Na actualidade, depositou a tese tras ser doutorando no programa de análise forense da Facultade de Medicina do País da Universidade do País Vasco. E no ano 2018, realizou unha estancia académica na University of Oxford, Oxford Reino Unido, onde se formou en datacións por radiocarbono. Dende o ano 15, O ano 20 foi investigador principal dun proxeto interdisciplinar e internacional en colaboración coa Esto con University Max Planck Institute of Science of Human History la University of Oxford eh, sobre origen e evolución del camino medieval en la catedral de Santiago de Compostela. Actualmente investigador asociado en el Departamento de Arqueología Max Planck Institute of Science de, of the Science of Human History en Alemania. Eh, Trabaja como arqueólogo profesional y autónomo. Eh, un gran investigador, eh, creo que a su conferencia merece muchísima pena, eh, porque nos vaya a mostrar cosas interesantes, mm, eh, cosas interesantes relacionadas con eh, Mondoñedo porque tenemos que decir que, por así decirlo, no soy eh, antropólogo de, de cabecera, dado que todos los restos eh, humanos atopados anos en estos últimos años en Mondoñedo estudió No Sel o él para. eh, para estudiar os eh, osos humanos todos antigos, vale, non hai ningún reciente, eh, por si acaso había dúbidas. Entón, pues, vai nos achegar eh, toda esa información, todo ese traballo, eh, bueno, creo que a verdade é que podemos eh, aproveitarla moito esta, esta conferencia. Eh, Pachi, cando usted queira, podemos comenzar. Que tal? Moi boas tardes a todas e a todos. Eh, nada, eh, non, Como no sabía muy bien Cantacienta vería de fora, es bueno hacer en galego, pero si os de fora tenés alguna cosa que no entendedes, o incluso también os de aquí, por favor, interrumpideme que a mi intención es, por lo tipo de público, hacer una charla de carácter divulgativo, para que todos se disfrutemos. Entonces, vamos a ir adelante. E, como es más bonito que ver a mi cara, vou vos a poner una presentación que fixen para para esta charla. que así de paso pues, vedes imáxines que creo que son máis chulas sobre isto. Supoño, por favor, confirmademe que todo está desvendo ahora mesmo o que sería unha tumba aberta con restos óseos dun individuo que eh, o título nos fixemos montañedo. Sí. Perfecto, vale. Está perfecto, está correcto, así que adelante. Vale, de acordo. Pois pues bueno, xa me presentou Abel, eh, son Pachi Pedramayo, a pesar de, do primeiro nome non son vasco, son, son daqui de Santiago de Compostela eh, tiven, tiven a sorte que por motivo do, do proxecto que, que aínda está en marcha pero bueno, ahora está como un pouco parado por o tema do coronavirus eh, sobre o que é o orixen do camiño de Santiago no que, eh, ao longo do norte da península ibérica onde se han analizado pues, distintos xacementos que van desde Aragón hasta o noroeste, Galicia, Asturias e demais, e entre eles decidimos incluir eh, Mondoñedo. Eh, entón, o que vou intentar facer, eh, a través das análises que eu fixen, eh, describirvos un pouco os resultados e eh, o que podemos interpretar ou debatir polo de agora do que serían estes individuos que por contexto arqueolóxico parece que son anteriores ou fundación da, da catedral. Bueno, o individuo que tendes aquí, esa tumba de ahí, é un individuo que apareceu eh, durante as intervencións que realizou baixo dirección de, do doutor Abel, Abel Vigo ali nos castros, na Rúa dos Castros, no centro de Mondoñedo. E este é un dos individuos, tal e como nos apareceron, e descubrimos xusto ao levantar as lousas. Entón, imos adiante. Gústame moito sempre sempre poñer alguna frase ou alguna cousa. En este caso, pues, tiña que poñer a noso querido Álvaro Cunqueiro, a quen sinón. E pon aquí que metín todos os meus días nun fardelo mendado e botei mandar. Eu mesmo faguía, sería o facía, os camiños que me levaban lonxe, máis alo dos bosques pola beira do mar, polo mar mesmo. E no fardelo, el carón dos días meus, infancia, mocidade, madurez, belleza, iba metendo o pan das esmolas. Onde quero chegar con todo isto é que nós somos o que comemos, ou como diría o noso querido Vicente Arisco, hai que comer con intelixencia. Vou intentar demostrar como o noso organismo que está en continuo cambio, salvo algúns, por exemplo, ao que vencen dos dentes, vai ser formando e vai ser reflexo da dieta que temos, ou que tivemos neste caso, desde que nacemos hasta que falecemos. E a ver si ao final desta charla, sempre unha frase que me gusta moito poñer, todos tenes unha pequena noción ou coñecemento ou entendedes por que dicimos tantos bioarqueólogos que somos o que comemos. Non vos vou contar moito, pero bueno, vamos a, a desplazarnos aquí ao noroeste da Península Ibérica a ver os restos humanos que apareceron no, nos castros, que é no centro de Mondoñedo, e, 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 despois en San Vicente, tamén en Mondoñedo, pero é unha pequena parroquia que queda xa máis afastada Lo que es un núcleo de ciudades, porque ciudades de Mondoñedo. Mondoñedo en Edad Media. Claro, aquí tenemos que hablar un poco de contexto histórico. Todas estas fotografías, por si no se, se ven, a mayoría son sacadas por mí, pero son todas de Mondoñedo. E son cosas que simplemente me, me, me enamoraron de esta ciudad, este de la propia catedral. Supongo que todos os da lisa o conocéis muy bien. Vale, sabemos que. Vamos a repasar, no vos quiero aburrir, no en mi parte, aparte, pero sabemos que. Eh, antes de Mondoñedo habría unha ocupación seguramente desde antes do século III según o que teño lido a ver, corríxeme, se me equivoco o final, por favor hasta máis ou menos o século VI despois de Cristo hai como un vacío que non chegamos a saber moi ben que creo que espero que a arqueoloxía no futuro nos poda dar moita máis información pero sabemos que no século IX ali en Foz, en Lugo fundase San Martiño de Mondoñedo é que por motivos de excursións e ataques de vikingos, de normandos, levan o que ven sendo a catedral no 1112 por a reina Urraca Uraca ao que é actual Mondoñedo, que recibe o nome precisamente por San Martiño de Mondoñedo. E nese momento, cando se establece ali a catedral, se mal non recordo, a raíz dunha antigua basílica ou iglesia que estaba aí, Mondeñedo convertese no centro de enterramento de todo o que é vendendo a, a, a contorna máis próxima. Vale. Que lástima que non se ve aí, pero aquí poñería que sabemos da súa xente. Claro, porque sempre poño unha anécdota, conto unha anécdota cando falo deste tipo de proxectos. Eu traballei antes de, de ser investigador, estaba forrando cartos para irme a Inglaterra, estaba traballando no Museo da Catedral de Santiago, vendía entradas, daba información xeral, de, de esas cousillas, ¿no? des visitas guiadas, eh, aparece un peregrino americano, a súa barba, imaginade vos aí o personaje de ver de, de non sei cantas semanas facendo o camiño, eh, deranlle un audioguía, foran a visita guiada, e ao final preguntei, que, que tal, gustou moito? E dí, sí, si, sí, é espectacular, espectacular, a audioguía informa moito da historia, do arte e tal, pero hai algo que non me deu explicado. Eu quedei máis así con cara, que, que non che explicou, non? tomo nota e diste tío, ostras, se si, pues, hai algo que non che gustou, e dime, é que non fala da xente que levantou a catedral. Entón foi cando se me ocorreu o nome, o título desta charla que quenes foron esa xente que estiveron antes e despois e que fixeron o que xendía en Mondoñedo Entón, cal é a única forma que podemos intentar saber que é esta xente como facer a través das análises osteolóxicas e biomoleculares e demais O xa, ler o que os restos óseos das propias personas o que se converte en algún resto arqueolóxico material nos poden dicir sobre este pasado. Este son eu, non sei se vos lembrades a primeira imaxe, pois aí cavilando, mirando para, para o defuntiño, dibuixando, tomando notas, a ver que día antes me atopaba aí, porque claro, cada vez que abres é un mundo novo, é un individuo, os restos dunha persoa que tivo un pasado, nun contexto determinado, e a ti atopas dunha determinada forma de posición clave o contexto arqueolóxico a mesma tumba outra vez pero cas lousas, así foi como atoparon os arqueólogos e cando abrimos foi cando descubrimos estes restos vou falar, como dixen antes de os castros, que sería a imaxe da esquerda e de San Vicente, que sería da dereita. Se vos fixades, son dos tipos de tumbas diferentes. É unha, é unha fosa que teria forma de bañera un pouco regular e teria como doble cámara. O xa, sea, farían unha primeira excavación e a segunda máis profunda e aí depositarían os restos. E despois teríamos outro que farían cunhas lousas de pedra local, unha especie de rectángulo e cobertura de laxas. Todos eles teñen a mesma orientación, que é este ou este. De acordo, están mirando hacia oeste porque a creencia herdanza do mundo romano, pero despois cristianizado é que Xesucristo volverá e cando volva, volverá onde a Terra Santa, ao oeste. Entón está mirando para aí para que se volvan a erguer os restos. Os difuntos volven á vida, por eso se enterran inhumados e non incinerados. Vale. Entón, o, oh, perdón, vamos a volver atrás, disculpade. Cando temos o contexto arqueolóxico xa nos está dando moitas información. Xa sabemos que, por exemplo, non apareceron con ningún tipo de objeto Jaguar, eh, perdón, eh, a, a Xuar ou algún objeto que nos poda dicir que era pois pues, o clase alto demais non. En principio estamos como na película de Braveheart, enterranos de cúbitos supinos, o mirando cara arriba, como dicen este oeste, e sin ningún tipo de obxeto, salvo, por exemplo, que se matopei moitas veces, eh, cunchas de peregrino ou incluso cunchas de ostra. E no caso de Asturias foi algo interesante aparecerme eh, con culmillos de jabalí. Os, os difuntos, pero non ten ningún tipo de obxecto personal máis alá de iso. Na época moderna sí que xa comenzamos a ver análises osteolóxicos. Os análises osteolóxicos, é eh, como en todas as series que seguramente xa viste dos moitos de vos, de bons, etc., que o que collede son os restos, limpanse, e esténdense nunha mesa e vamos analizando e intentar como unha un puzzle pois poñer na súa posición o individuo e o resto saber identificar cales están presentes. E a través deles vamos a intentar xerar un perfil. Claro, isto vai se ver sempre delimitado por dous factores. Que o primero, cantos elementos en o estado de conservación que han sobrevivido dese individuo, pois se sobreviviu casi todo o esquelete, se se perdiu o cráneo, se se perdiu o demais, e se se topou en posición primaria, o sea, exactamente como o enterraron, como no caso dos castros ou de San Vicente, ou se si é en posición secundaria, un osario, imaginademos. De acordo? Que acontece? Nos, dixen xa ao principio, estamos en continuo cambio. E temos unha cousa que son as variacións físicas producto do sexo. Que quere dicir? Pois que as, as que son mulleres, sexo biolóxico, van a ter unha serie de variacións, sobre todo centradas na cadeira, na pelvis, que, que van a facer que sexa moi fácil de identificálas se están nun bo estado de conservación. E se no caso dos, dos varóns, a súa pelve pois, é máis pequeninha, máis estreita, é o cráneo é o que ten máis modificacións. Entón, se a nós nos nos sobrevive moito o que é o cráneo, podemos mirar, ah, pois mira, a mandíbula con 90 grados resulta que é masculina, pois ten máis probabilidades de ser masculino. Non é unha ciencia 100%, está moi limitada polos... O, O, bueno, o propio antropólogo, pero sobre todo polos restos que sobreviven. Entón, faz unha estimación cales son as partes que máis che van a xudar? O cráneo e a pelvis, como dixen agora, son as que máis ten unha, unha variación causada polo sexo. E claro, nos imos medrando, nos imos cambiando, noso corpo vai xa regenerando continuamente, que é é moi importante porque vamos a ver despois co deschosos isótopos estables, para entendelos un pouco, pero vénse variando e como as persoas maiores que nos aparece artri artritis, artroses e demais, o roce, o continuo movimento e demais, vai deixando marcas nos restos óseos. Por eso todo o mundo, pois, pues, a partir sobre todo dos 40, empezamos a protestar, xa incluso máis xóvenes, do tempo que nos votamos en presentados, Empezamos a protestar de a columna, a espalda, como me doe, ostra este brazo, porque empezas a xenerar osteocitos que son como osos novos, e aparece artrosis, artritis, eh, osteoporosis, por exemplo, sobre todo causa eh, principalmente nas mulleres, non? porque os, os osos non deixan de ser un gran depósito onde se almocena o calcio e outros nutrientes, e cando son nais, nice, pois, o, os, fetos o feto van absorbendo iso hasta que se forma e nace como a persoa. Pero, bueno, volvendo aos nosos restos, tamén podemos facer a estimación da estatura. Claro, ti o lóxico é pensar ves o morto de, dos castros estiras unha regla e ti, bueno, pois medía tanto, non, tens que contar que en riba dela había músculos había, pois tamén estaba a carne estaba o pelo, estaba si era máis si era máis delgado e facemos unha estimación aproximada do que podería ser sempre cun marxen e sobre todas as patologías, porque os restos óseos non dixen de ser eso un lugar para gravar. Imaginadevos que vos, se vos pica unha moa, tendes unha caries, aí de que poñades o empaste, e iso ímolo ver o día de mañán. O artroses, artritis, todo iso vai quedar reflexado. Que vos rompeste des un brazo, vamos a ver esa marca pola regeneración ou porque simplemente non se curou ben. E despois variación métricas e non métricas. Por que son interesantes estas variacións? Porque nos indican, por exemplo, eh, unha ardanza biolóxica. Eu sempre conto o mesmo. Tenho no meu segundo molar, daqui superior, do, do masilar, dereito, teño un piquiño que sale para fora. Os principios dentistas alucinaban cando vien. Dicían, pero que demonio é isto? Había unha que me acordo que me quería cortar. Eu que non me corte o pico, porque era unha variación non métrica que atería seguramente meu pai ou miñanai, salvo que foi fora for unha picarona, e despois poderíamos ir ascendendo. Vale, Aquí temos unhas fotografías, sinto que non contaba con que se, se podedes eliminar as imaxenes e que podedes, o sea, as, as caras das persoas que está tendo a charla, así que podedes ver completamente que teríamos o cráneo, non? Por exemplo, pois pues, o oso cigomático, o proceso, todas esas características vamos vendo e sabemos que poderia ser feminino ou masculino. Ou fixadevos nos dentes, como ten aí moitísimo sarro. O sarro es, eh, xenera despois outro tipo de patologías dentais, que están sempre moi relacionadas, porque claro, imaginadevos a hixiene bucodental que terían daquela. Na parte superior dereita estaría un fragmento dunha pelvis, eso sí que é dos castros de Mondoñedo, axudoume moito, ten, non sei se si vedes como unha especie de círculo aí no coxal, esa, según a súa abertura, soe ser o home ou muller. O nada abaixo, que vamos a ver despois sin ningún tipo de problema, é a cabeza Eh, pois dun, dun fémur e o fémur, esa cabeza, o diámetro axúdanos, porque outra vez a pelvis varía o seu tamaño e de demais, e según se home ou muller, ten un oso máis grácil, menos grácil, tamén nos dixe si, si, eh, a estimación de, de sexo, e incluso aparece neste caso o que é un reborde osteofítico relacionado co osteartrose. Vale. Vamos ao de fora, que serían os restos óseos, pero eu especializaime tamén en collero máis pequeno. Todo mundo sabemos o que é o ADN. Entón, todo isto é unha cadena, non? Iríamos hasta o máis arriba, que sería a persoa, e despois vamos a rascar hasta o máis pequeno, que sería o ADN. E o ADN está formado por X elementos. Pois, se si vamos collendo un elemento máis pequeno, como o carbono ou o sí, xíxeno, esos son o que son os átomos que eu estudio. Por que estudio os isótopos? Os isótopos son aqueles que é o carbono, pero digamos que pesa diferente. Hai un ratio entre os que pesarían normal cos que non pensarían normal. Entón, eso vai nos dar información, porque eso vai nos adquirindo o organismo a medida que rexenera os osos. Unha costela rexenérase cada uns 3-5 anos, dependendo da nosa idade, temos unha costela completamente nova. Un fémur cada 20 anos. Entón, como se rexenera? Pois vai collendo o que ven sendo as proteínas, neste caso principalmente, está composta máis, pero as proteínas dos alimentos que adquirimos. Entón, claro, os alimentos que teñen moita proteína son as que mellor reflexadas van a estar. A carne, o peixe. Pero tamén hai outras partes do noso organismo que se forman e queda reflexado a nosa dieta, que é o esmalte dental. Que ventaxa ten o esmalte dental? Que non nos cambia. Unha vez se nos pica un dente, aí non hai nada que facer. Non aparece de novo esa parte do dente. Verdade? Pois este, este é o que acontece. Queda reflexado cando se formou o dente. Entón xogamos con iso ostra, é que comería, Pachi, ou calquera de vos, entre os dous anos e medio e os 14, máis ou menos. Pois collo o segundo molar e fagoche un estudio ou da raíz, da coroa, onde sexa, ou se me interesa só esmalte, e podo saber que comeches. Pois con eso xogamos, porque o aire que respiramos, a auga que bebemos ao sitio de humidade, tamén nos dá información xunto co estroncio. Estroncio adquirímolo, a comida, claro, imaginades unha leituga que está na terra de Mondoñedo, pero o sustrato, o chan, é diferente polo tipo de rocha, polo tipo de acidez, polo que sexa, o chan que temos, pois eu que sei, é en Boiro, nas Rías Baixas. Entón, esos van a dar uns valores específicos que quedan no esmalte. E o xixeno igual, se unha persona está vivindo xusto preto da costa, ou outra que vive aí na montaña que fai un frío enorme, ou outra que vive no norte de África, o seu o calor E todo iso fai que a auga evapore os isótopos máis, máis, máis ligeiros, que dan os pesados, etc. Faise un proceso químico que vai deixar esas marcas que nos permiten despois estudala. Entón, a través de todo isto, colle un fragmento de oso e podo saber a dieta que tivestedes, a auga a través de que bebestedes e demais, o aire que respiramos, e, como dicía, a comida deixa os valores noutro tipos de isótopos, estroncio, oxíxeno, e permítenos saber aproximadamente por comparación de onde eran, pero si, principalmente para saber se si era ou non dese lugar. O ADN, por suposto que nos dá información, pero a veces non nos permite saber se si unha persoa era exactamente se non hai diferencias biolóxicas norte da península, pois este tipo de método vai nos axudar. Que é parecido, por eso pois aí con carbono 14, o carbono 14 en vez de ser un isótopo estable con a variación no seu peso, un máis gorditos, un menos gorditos, e vemos o ratio, o isótopo 14 é radiactivo. Como funciona? Pois non só adquirimos a través dos alimentos, que comemos as plantas ou os animais que se alimentan desas plantas e quedan no noso organismo e a medida que nos alimentamos vai quedando aí. Fica aí. Que acontece? Cando falecemos, deixamos de meter carbono no noso organismo. Entonces, todo carbono o ser radiactivo, cada 5.700 años aproximadamente, esto te divides en dos. 5.700 años, y vuelves a dividir. E esos son los que medimos para saber a cronología. Es un mismo principio, pero con un comportamiento diferente. Claro que las máquinas de son más específicas. Ok, vamos. Entonces, según donde vaya a estar o que vaya a comer, va a nos dar unos valores ou outros, e poderemos saber a dieta que ten ese individuo. Imaginádemos unha persona, volvemos ao barbanza. Claro, alimentas ali moitísimo de peixe e de marisco. Pero claro, non vale con que un día cheguen, o sea, xente, por exemplo, de Madrid, se hai xente de aquí que vindes aquí a Galicia e dices, ai, vamos al marisco barato, non vale con un día. Aquí hai que comelo moito para que se regenere un oso. Esos valores van variando porque o ecosistema é diferente. As plantas, por exemplo, o maíz americano, ten uns valores completamente diferentes e son plantas con unha fotosíntese diferente. E iso podemos lo ver. Unha das primeiras investigacións na década dos 70 que se fixo con isótopos pues foi para saber cando nativos americanos comenzaron a consumir maíz o millo americano. E con iso con outras plantas. Entón, cando nos, que isto xa non é moi divertido, aparecenos unha gráfica como esta. De acordo? Según a dieta, imaginademos unha persona cunha dieta pura e estricta. De este tipo, una persona que son como el peixe, el marisco o un animal, pues estaría en la parte superior que vemos ahí en el cuadrante. Una persona que come única exclusivamente plantas C3, que son casi todas las europeas, estaría en esa esquina. Un poquillo más arriba, si comería con carne. Y e, si se alimentase de plantas, como dicen antes, de no, no maíz americano o millo miudo, que tenemos aquí en Galicia, el mijo, estaría en esa parte de allí. claro, a dieta danos moitísima información cultural sobre todos estes individuos. E como dicía antes, este é un mapa dos valores de oxígeno actuais. Os dentes, cando miramos os pois isotopos, danos ese valor así negativo. Entón, se si vos fixades, vamos a mirar, por exemplo, na zona da costa lucense, estarían entre menos 6, menos 6,5... 7, se nos vamos a cara máis a fronteira, 5,5, se vais a moixar cara a dirección da Coruña. E se nos imos, por exemplo, cara ao sur da Península Ibérica, Pues ahí teríamos ya 4, 4,5. E, sin embargo, si nos íbamos a zonas de montaña, vamos hacia los Pirineos, veríamos en torno a menos 10, menos 9, similares. Esos valores son los que nos permiten muchas veces poder saber aproximadamente por dónde irían, que son los que aplicamos en Montoñero. O resultados que no me quiero liar porque podría estar así durante horas. Espero que más o menos entendades para ahora poderos explicar. aquí teríamos, non? este no caso que foi estudiado pois, no País Vasco, cando estudiei ali, estaba sacando restos da nosa amiga de, de Mondoñedo, xa vos digo unha pista, é unha muller. E os análisis osteolóxicos, tanto dos castros como de San Vicente, dinos que nos castros nun primeiro momento temos un individuo que é feminino, puxe maior de 45, pero seguramente eu creo que andaría máis en torno a partir de, non sei, dos 60 ou algo así, era unha persona xa, xa anciana, a estatura era moi pequeniña. Eh, pois, pois aí o tendes, 149 centímetros, 150 centímetros, claro, cun marxen de erro duns 4, de acordo? Pero bueno, era unha persoa pequeniña. Ten caries, que son unha, unha sorpresa, danos pistas sobre o tipo de dieta que o mellor podía ter, pois ao mellor tiña unha dieta que tiña eran ricas en, en, en carbonos, ou tiña un tipo de dieta máis abrasiva ou hai danos unha pista de que a súa dieta podía ser moi abrasiva ou tiña un problema de bruxismo e demais tiña o acelerado tamén o desgaste Posible osteoartritis de por que digo posible? porque eh, os restos non é moi acentuada aparecenos en algúns elementos óseos pero eh, semella, pero non vou decir a ciencia certa, é unha cosa que ten a osteoloxía que nunha ciencia eh, 100%. O sea, ten unha parte que é suxetiva do, do investigador e, eh, como dixen, dos restos óseos que sobreviven. Entón, por eso sempre estamos dicindo a teima de estimamos que por probabilidade que tería, claro, unha, un individuo, como ides a ver ahora, lle dar un pouco para diante, a ver se si o vedes aquí, aí o tendes, este é a mandíbula do individuo, fixadevos que xa lle falta casi todas as pezas dentais que serían os molares desapareceron, xa está completamente fechado, salvo o terceiro molar do lado esquerdo, xa dos que ten aí un, un buratiño, eso foi pechando, foi curando, xa caeu xa en vida, e ten unha reabsorción alveolar. O sea, a mandíbula está como facendo máis pequeninha. Fixadevos na abrasión que ten e a caries que tería aí no caniño. Ten, está moi desgastado, apenas ten a corona, pero ten xa unha caries, creo que bastante, bastante clara. E despois algo que me gustou moito deste individuo porque tiven a sorte de haber estudiado bastantes individuos, como dixen, o largo o norte peninsular, para que vos fagades unha idea creo que pasamos dos 400 eh, para a miña tese eh, ten unha amputación do que diría o, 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 tibia peroné con pérdida, polo tanto, sería da parte distal deses dous osos xunto co P, durante en vida, cortóse, en si vos fijáis, ya se regeneró, védelo así con la superficie un tanto irregular, e regeneróse ya o oso, o sea, ya se curó, quiere decir que fue durante vida. E ¿Esto qué edificio? Pues mirad, aquí tenéis esas dos tibias, comparad, a la izquierda queda superior, que a la derecha, es cierto que é incompleta, pero en tamaño vese claramente que muy mucho más pequeña, o sea, que se ababa, tenía muchos problemas para caminar, para poderse desplazar en una persona con esa edad, e con este problema, moi dependiente, quere dicir que había un coidado social. Aí temos outra vez a mandíbula, e aquí teríamos a cabeza, que ¿sí? ao medir o diámetro, é eh, unha técnica que nos permite xa para estimar o sexo biolóxico, e non sei se vos fixades que parece que ten como un reborde que é o produto de osteofitos da, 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 da artrosis. Aí teríamos tamén outra vez o reborde, pero neste caso nunha vértebra, pero este é moi lóxico, o sea, é, é do máis común, eh que nos acontece eso nas nas vértebras a partir de que se idade. Vale. San Vicente, por desgracia, solamente sobre eh, conseguimos analizar os cráneos, pero con, esperamos que nun futuro, non moi lenxano podamos voltar aí e darvos moitísima máis información dos eses individuos. Que polo de agora, disculpade que volva para atrás, o que podemos dicir Ah, un segundo individuo nos castros que simplemente é maior de 25, só se sobreviviron as súas extremidades, e de San Vicente era un individuo adulto, femenino, outra vez, neste caso máis xoven, andaría en torno aos 35 anos, de acordo? e volve a ter ese problema de abrasión ou bruxismo no seu, con un acelerado desgaste dos seus dentes. Está nos dando outra vez unha pista o mellor do tipo de dieta abrasiva que tería con no, nos elementos. Vale, pois pues ora vamos aos Os análisis de xoto, pois xa vos expliquei como a técnica, este son eu ali no laboratorio limpando unha peza, un, un oso, antes de metelo no laboratorio. Un oso que facemos é extraer o coláxeno, que é como unha esponxinha, e metemos nunha máquina, que é un espectrómetro de masas, e entón eses vanos a dar esos valores raros que vimos antes. De acordo? Non vos preocupades, vou vos explicar agora, pero para que vos fagades unha idea, conseguimos analizar pues, do San Vicente Mondoñedo dúas do, do, do pezas dentais para poder saber se si a dieta variou ao longo da súa vida neste caso un segundo molar como dixen hasta os 14 e un terceiro molar, recordade que a moa, a moa do xuicio na mola del juicio é a última en sair, verdade? entón vai nos dar esa información e despois o CM, os castros de Mondoñedo e a, a nosa amiga que se vos fixades xa na primeira columna de nitróxeno, a segunda, disculpade, xa parecen que son máis baixos, xa nos está dicindo unha pista de esta xa é un pouco diferente. Pero fixadevos que despois o mesmo da baixo é ela, pero o oso, o primeiro un dente, o oso, xa volve a aparecerse os de arriba. Algo lle acontece a este individuo. E despois nos valores do xíxeno tamén parecen diferentes. Facemos unha gráfica e vámola a comparar con todo o que ven sendo unha fauna que estudiei ou que está na bibliografía disponible, pero neste caso que estudiei eu en Santiago de, de, de Compostela, eh, nunha parte de Rochaforte, tamén aquí en Santiago de Compostela, e comparina, con Parina, vale? E eh, vemos que os individuos están aí. Son uns individuos que non está moi por riba do sus escrofa, e hai unha rata de sus escrofa no sus escruz, que é o porco, de acordo? Está un pouco máis arriba. O porco, recordemos unha cousa, é omníbero, Eses comen de todo. Entón, estamos dicindo que estes individuos están por riba, polo tanto, comían algo de carne, pero non comían moito. Non están á esquerda de todo, senón xa que están algo á dereita a, a, hacia, perdón, hacia a dereita, non está a dereita de todo, sino que xa está algo máis desa esquerda, entón poden nos dar unha pista. O ben que comían millo miúdo, plantas C4, millo miúdo digo porque a planta máis común que estaba nesa época aquí, o mijo, que ven de trouxeron na prehistoria, non é non propia de aquí, ou peixe. Estamos aí. Que pasou aí? Peixe de río, peixe de mar... Vamos a ver que pasa. Vámoslo comparar con outros xacementos. Eh, collín os de Galicia, loxicamente, porque, claro, todo influe no que son os valores de xoto. Pois, como vos dixen alguén, antes, no oxíxeno, eh, non só a auga que bebemos, eh, sino onde a bebemos, influe moitísimo. E con iso tamén no chan. Había, pode haber diferencias no tipo de solo, máis granítico nunha parte, en outra parte pois máis de Pizarro, como no caso de de Mondoñedo, máis por alá. Entón todo eso eh, o clima, se nos vamos á zona de Andalucía, vai quedar reflexado e vai variando. Entón que fixen? Vámonos comparar con Galicia, porque todos máis ou menos son iguais. Con que os comparei? Individuos da Catedral de Santiago, que serían os, os azuis eh, mariños e os rojos, despois están os, eh, os morados, eses lilas, perdón, que serían os sotomayores, son nobles, estamos entón comparando xa con a élite social, individuos que sabemos que eses comían moi ben, eses comían moi ben. E despois teríamos tamén do Castro de Cereixa, que era, parece ser, con élite eh, rural, e comparei no tamén co Castelo de Rochaforte, aquí en Santiago de Compostela, e fixademos que os seus valores están un poquinho máis arriba dos de Rochaforte, así que pode ser que os de Rochaforte non comeran ben, pero está máis abaixo que claramente do que son os nobles dai arriba, os lilas, e moitos de Santiago de Compostela, unha urbe, unha cidade. De acordo? Entón xa nos está dando unha pista de que como clase social estes individuos en principio serían comuns, serían seguramente xente do rural, do común, se non terían pois, grandes medios económicos para adquirir unha gran cantidade, sobre todo de que diferencia nese momento a élite da carne. De acordo? Ben, despois os valores do xíxeno. Sí, Comentei vos de que había un individuo o dos castros, a nosa amiga, que está moi separada. Fixade aquí, eu creo que se ve claramente, están os dous triángulos, un cara arriba, outro cara baixo, que serían os de San Vicente de Mondoñedo, de acordo? Ese dai, o círculo eh, verde, é un, é un obicaprino, un unha, obelliño unha seguramente, que atoparon os arqueólogos ali, que fixen yo análise. E fixadevos onde están, todos están na esquina inferior a esquerda. Pero fixádevos onde se nos vai a nos amigos dos castros. A parte de arriba, están nos dicindo que a dieta é diferente, pero tamén os valores de isenos son moi diferentes. Entón, que, nos, que a primera pista nos pode dar? Que esa persona seguramente non é dali. Non ali, ou nun edalí, ou nun acebalí. E foi parada. Vale. Despois, temos outra vez as variacións dietéticas. Que quere dicir? Como cambia a dieta? É unha lástima que aquí as imáxenes, se ten a pantalla posta, está borrado, pero na esquina inferior dereita estaría o triángulo dos valores do dente deste individuo dos castros. E aparece de repente na parte superior ao lado do círculo azul cando xa é adulta. Que quere dicir? Que houve un cambio moi grande na súa dieta. Por lo tanto, temos dúas pistas. Os outros dous, sin embargo, manténse máis ou menos estable. Un pode que coma, pois, deixe de comer tanto millo miúdo, e empeza a comer máis outro tipo de plantas, a carne máis ou menos igual, pero esta sí que cambia completamente. Pasa de comer moita planta C4, que en aquel momento estaba máis asociado con clases baixas, pobres, a, de repente, incrementar claramente a súa carne e comer menos esas plantas. Como vos dixen antes, os valores de oxígeno no eses danos información. E a nosa amiga estaría, máis ou menos, convertindo os valores nun lugar que non é claramente de, da zona de Montañedo. Se o comparamos con aquí. A onde nos teríamos que ir? A costa. Fixademos, o sur peninsular, cos valores máis altos, menos 3,5, está, está na, en menos 2,1, de acordo? Que os valores máis altos? Sei que é o mellor zona chino, pero que nos está dicindo simplemente que non é unha persoa que estivera nunha zona de montaña ou de interior da península ibérica. Ten que ser entón dunha zona da costa ou incluso do sur, iríamos ao sur peninsular ou norte de África. Tivemos a sorte de que tamén podemos facer unha datación por radiocarbono, disculpade o sonido ese, É unha datación por radiocarbono de os individuos de San Vicente de Montoñedo. E aí está desvendo que con probabilidade outra vez, incluso o carbono 14 con, é un pouco máis de probabilidade que é ciencia pura, cierta, non? É ciencia cierta, pero refirome que hai unha probabilidade de erro. Disculpade. Sería entre os séculos 8 e 10. Vale. Temos entón a súa primeira datación, temos os primeiros resultados, E ora chega a parte máis entretida para todos nós, ou polo menos para mí, o debate. Vamos a debater e chegar a unhas conclusións do que, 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 de, que eran estes individuos que sabemos que son anteriores, en principio, por contexto arqueolóxico e por datación de radiocarbone, anterior ou, cando parece, a Catedral de Mondoñedo. Vale. En primeiro lugar, vemos que temos dous individuos eh, femininos. Un, por certo, o dos castros, estevo confirmado polo ADN. A ver se temos sorte, saen un pouco máis de información. Pero o ADN xa nos dixo que é feminino, en primeiro en, en lugar. Dos indeterminados, que quer dicir que pois, un, era unha tibia, un resto de osos, ou que non tínhamos suficientes elementos óseos para poder estimar aproximadamente se era un hombre ou unha muller. Sabemos que era unha adultancia, como dixen, que a pobre pois, pues, tivo a súa amputación, tivo un problema aí na perna moi grave, pérdida de dentes, tiña caries, ou seja, unha persona que tiñen que cuidar, había un, unha axuda social, un adulto medio, xa, o sea, un adulto que era superior a 25 anos, outros entre, entre 35 e 45, que é o normal, porque claro, vos pensade que naquel momento a a, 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 expectativa de vida, a estimación de vida era moi baixa, era un de cada 4 non pasaba dos 20 anos. Eh, perdón, tres de cada catro non pasaba dos 20 anos, e un de cada catro non pasaba do primeiro ano de vida. Era moi baixa a estimación de idade, de, de vida, perdón. E despois temos as patologías, como dixen, as comuns, caries e demais, pero temos o que é iso a dieta. A dieta, principalmente basada en alimentos, C3, como dicíamos, as plantas comuns, pensadas que temos máis na no nosa contorna, frutas e demais, pero con presencia, sobre todo, no individuo dos castros, de C4, que eu achaco, posiblemente, sería por, por contexto histórico, o millo. E o millo, nese momento, en principio, salvo polos, polos suevos e os visigodos, que parece ser que o consumían bastante, pois ten unha connotación máis emparentada como forraje, como plantas para alimentar a, aos animais, ou para xente de clase máis baixa. De acordo? E o que temos claro é que en principio, salvo que facamos novos análises, esos datos o contradigan, en principio, ese individuo non debería ser local de Mondoñedo. Este individuo, o de, por lo menos os de San Vicente, sí que parece locais, pero dos castros sí que parece de fora, con unha dieta que lle cambia completamente nos últimos anos de vida, quere dicir que algo lle pasou, pois, por exemplo, mudou para Mondoñedo, onde o tipo de alimentación é diferente, porque ao ser unha persona do rural viviría dos medios que ten do seu entorno, ou que simplemente mellorou socialmente. Imaginaos que casou con alguén que lle proporcionou unhas mellores. Pero a pregunta é, a falta de que teñamos unha adaptación de carbono 14 que nos dé unha cronoloxía máis aproximada, que, por, por que se foi a Mondoñedo? Aí son as nosas preguntas. Porque, cale, eh, por exemplo, hai variacións temporais, imaginadevos que lle colleu xusto no medio pois, pues, dunha peste, dunha epidemia, dun cambio climático, entón por eso a adaptación da xente fixo que consumiran outros outros alimentos ou porque nese tempo consumías outra cousa, a orixen do individuo, estamos ante unha emigración de costa interior, falábamos antes ao, ao principio de que a, a a catedral de Mondoñedo faise no actual Mondoñedo porque había ataques ataques normandos vikingos que fixeron que por protección deixaran a costa e se foran cara ao interior, entón estamos nun individuo nese contexto eh, histórico, ou estamos falando máis dunha emigración sur-norte. Imaginadevos un individuo que por cronoloxía nos dá que ven cando son as conquistas eh, musulmanas do, do, do sur eh, centro da península ibérica e que marchan cara ao norte. Podría ser diso, que dan moitas incógnitas. Ou simplemente imaginadevos que un matrimonio unha muller ser que se casa e que deixa o seu fogar na costa e que se marcha carro interior. Temos despois tamén a pregunta, son diferentes as de San Vicente dos Castros? Aí nos castros aparecerán tumbas parecidas as de San Vicente. Poderían o mellor ter unha cronoloxía relativa similar? O mellor non. O mellor estamos falando de dous pobamentos diferenciados no tempo de Mondoñedo. Unha parte primeiro ali e outra na San Vicente pola razón que sexa o que nos leva a todo isto a necesidade de realizar novas datacións de carbono 14, que eu espero que no futuro podamos facer, no individuo dos castros, e tentar ter sorte co ADN, porque o ADN tamén nos podría responder moitas cuestións sobre a origen desta, deste individuo. Entón, como, como podedes ver, a través de simplemente tres, catro individuos que podemos analizar cunhas técnicas relativamente sinxelas, hemos conseguido saber un pouco a dieta, un pouco o perfil desta xente, que nos deron o que hoxe en día é Mondoñedo, porque son a parte vosa que axudaron a construir todo o que tendes. Se máis, non me, non me demoro máis, porque creo que xa é hora. Moitísimas gracias pola vosa atención, espero que entendades algo, e moitas gracias pola invitación. Aplauso virtual para, para Pachi. Eh, moitas gracias, moi ilustrativo. Eh abrimos como nas outras intervencións eh, turno de preguntas Pache, se si podes deixar de compartir a pantalla, por favor Ah, sí, disculpame. Nada, nada, sen problema Abrimos eso, quenda de de intervencións para preguntas, cuestións, dudas, comentarios eh, Sería, bueno, o momento de de poder abordar temas con, con este con este compañero. Eu, eu entendo que, que é un tema un pouco complexo se non está relacionado, pero bueno, eh, eu quedome contento se si polo menos entendeste des un pouco, que o día de mañan os que sea arqueólogos saibades, ah, é unha ferramenta que vai axudar a arqueoloxía para obter información sobre esa sociedade do pasado. É un dos meus principales objetivos, espero que conseguirá. De... Ahora... perdón. Ahora perdón, perdón. Eh, Talle, Roberto. Eh, unha cousinha, estamos falando dos encargos, así que eu dou o galego. Tamén. Unha cousinha, hai algunha sinal eh, que poida indicar o, o motivo da morte? Eu no, creo que es. simple... no, no, nese caso non. A maioria é unha pena porque moitas das enfermedades para que claro, que existe no oso, ten que, salvo que sexa un traumatismo eh, moi grande, un corte, unha cicatrización, cousas así, eh aí as enfermidades teñen que estar moito tempo no no organismo. Entón, eh realmente sendo tan adulto non non teño ningunha evidencia eh, estando tan incompleto que que me pode axudar a a saber por que faleceu. Pero bueno, para para ser desa de cronoloxía con esa idade, con esos problemas, eu creo que é bastante interesante o caso. Bueno, esa o, era unha pregunta, que, perdón, non sei que sí, no, no, unha última cousa, o ADN si sí que nos pode axudar, o ADN podría, se si, si ao final morreu por imaginálemos por algún tipo de enfermedade de bacteria, virus e demais se si obtemos a sorte de collelo non que vendo por ahora non, non o vexo moi optimista si sí que nos poderia eh, se si, si, si se conserva decirnos ah, pues mira, faleceu por esta razón, pero en principio Solo apuntar en todo caso que o, o traslatio da sede non é tanto polo, bueno, está máis, máis asumido, que non é tanto polo tema das invasións como por un exercicio político. Ah, bueno, perdón. Entón, é aí que, no... É un detalle de medievalistas que temos aí. <laughs> Sí, sí. Bueno, entón, aí contradí un pouco o que sería a miña teoría, non? De convenir unha persona da costa que busca refuxo no, no interior. Entón, aí podríamos decir que o mellor non. Xa o sea, podemos o mellor descartar no, esa opción. Non son contradictorias, porque a traslado da sede episcopal suporía o traslado da corte episcopal no. e da corte catedralicia. O sea, non podes pensar só no obispo ou nos coengos, sino que tens que pensar en toda impedimenta que trasladan, incluídas persoas. Entón, non, unha cousa non descartaría a outra nese sentido, porque o bispo vai traer os seus criados, os coengos vai se traer os seus criados, vai se traer as súas amas, que son as que lle levarían ao servicio da casa. Entón, vai haber eh, un importante movimento de persoas. O traslado de Dios se supón un importante movimento de persoas, independentemente de que sexa por razóns xeoestratégicas, por problemas de guerra, por razóns políticas ou porque o bispo se aburriu de ver o mar tan cerca e se quixo vir un pouco máis adentro. Eh, eso, é o, eso é a cuestión. Entonces, para mí non descartaría nada. eu, si, si me permites, eh, quixera resaltar o que, o que ti comentabas de que unha muller con todos os problemas físicos que amosaba que chegase a unha idade tan adulta tan maior. porque canto necesitaría, por exemplo, desde a amputación para que houbesse ese recrecimento da perna, para que nos podamos facer todos unha idea do tempo que tivo que sufrir eh, con unha perna soa. ¿no? entendamos o de sufrirla, no, no, no sentido de, das dificultades. Imaginemos hoxendía todas as dificultades que podemos ter ou que poden ter as persoas con unha eh, dificultade de, de movilidade de ese tipo para canto máis en época medieval, nunhas cronologías que barallamos previas ao traslado da diócesis en bastante tempo, non? polo que estivamos falando antes. Non sei sé si se nos podías aclarar un pelín máis aí nese, nese lado. Eh, a ver, está claro que xa pasou un tempo eh, bastante anterior á súa morte, porque como vimos aí na imaxe, non sei se recordades, estaba bastante xa rexenerada, estaba bastante pechada polo que tivo que pasarlle en vida bastantes anos anteriores e despois tendes que engadir que naquela época que se curase unha un problema como este, que non sabemos a orixen, o mellor foi unha infección, e tiveron que amputar, o mellor foi un corte, un problema, sabes, un traumatismo, pola razón que sexa. Eso levaría moito máis tempo do que hoxe podemos podemos esperar. Falábamos antes, non, de a regeneración ósea en partes máis pequenas, pois entre 3 e 5 anos, esta persona tivo que ter dores eh, problemas seguramente mínimo un ano, tiene que estar con problemas bastante graves. Y después, o peche completo, le varía lleva más, tiempo. Esa regeneración o sea, son de años. Como decía Abel, eh, completamente de acuerdo. Además, eh, cuatro traslación de la sede eh, generan una serie de instrumentos reales para atraer a población, lo que faría que toda a zona de contorno, eh, mucha gente que vivía no rural, se viera muy atraída a vivir no, no casco urbano hai unha serie de privilegios que se conceden á cidade de Mondoñedo para que a feira, os dereitos fiscais, entonces o normal é que toda a xente que vivía no rural malamente pois pues, fora atraída ao castro urbano. Pues, eso non quere decir nada, é simplemente apuntar que sí, o o dos o das invasións un pouco líxo. Pero que debemos de ter Sí, non, de todas formas o problema que temos é que xa cando intenté extraer o coláxeno, non, porque como vos dixen, o primeiro o principio básico é como o do carbono 14, non, o sea, a través do coláxeno óseo eliminamos a parte inorgánica, quedámonos coa orgánica do resto óseo. A inorgánica é o que nos permite que se xa ríxido como un cristal. e é, orgánica que nos permite unha certa flexibilidade, vale? Esa que se generaba das proteínas. Eh, tiven aquí repetir os análisis cada mostra tres veces. O sea, costóme moitísimo sacar o coláxeno. E por iso non temos todavía datación. E iso é o problema, que nos abre todavía moitísimas preguntas, moitísimas cuestións. Porque realmente, se é un individuo tardo antigo, ao mellor as causas da súa mobilidade xeográfica é outra razón completamente diferente, é unha sociedade diferente. Sin embargo, se a datación por contexto ou que sexa unha cronoloxía relativa vaisenos a alto idade media, xa estamos nun contexto completamente diferente e ao mellor as razóns da imigración son máis, son xa diferentes unha sociedade diferente. Entón, creo que, que é o que é apaixonante deste individuo, pero tamén suscita moitas preguntas que nos poder resolver no futuro, ojalá teñamos unha, unha adaptación. Eh, Pachi, non sei se si podes abrir o chat, hai unha pregunta, ah, hai sí, disculpa. no chat, por favor. Eh, hola, en primer lugar, felicitarte por la, por la presentación, moitas gracias. Porque ha sido genial. Dos dudas. ¿Existe una mayor presencia de caries en la actualidad o en las épocas anteriores? ¿Hasta qué punto se puede controlar la movilidad de los individuos conociendo su alimentación y dentición? Vale, eh, la primera pregunta: eh, si existe una mayor presencia de caries en la actualidad o en las épocas anteriores, eh, nosotros tenemos una cosa que es el azúcar. Eh, desde la llegada, cuando se, se, se tiene el contacto con el continente americano, la llegada de azúcar es mucho mayor. Entonces, eh, a partir de la época moderna, se disparan muchísimo las caries. Pero en la Edad Media es bastante común las dietas, sobre todo, que tuviesen mucho carbohidrato. O las dietas que tengan carbohidrato tendrían. Si yo creo que a día de hoy hay menos, porque si os aburrís un día podéis ver que muchas aguas potables que existen en muchas regiones se le echan eh, distintos elementos para evitar las, la, las clares, entre ellas el flúor. Eh, por ejemplo, el País Vasco estuvo una temporada intentando meter, no sé si sigue haciéndolo, flúor en sus aguas, en las aguas pues, potables que tenemos del grifo, el agua de la traída. Entonces, yo ahí en ese aspecto estoy en una balanza. Por un lado, tenemos el azúcar y consumimos mucho más azúcar que antes y nuestra dieta es diferente y más variada, pero, pero por otro lado tenemos más elementos para proteger los dientes. Pero yo creo que a día de hoy me inclinaría más a que hay más. La segunda pregunta... ¿Hasta qué punto se puede controlar la movilidad de los individuos conociendo la alimentación y detención? La alimentación realmente es un punto de apoyo. Yo en mi tesis lo que quise hacer, eh, no me quería contentar con coger eh, un solo elemento óseo, sino que quería ver la dieta del individuo a lo largo del tiempo. Entonces simplemente es una pista, una pista que me indica que le ha producido algo a ese individuo, algo le ha pasado, si hay un cambio fuerte. ¿Qué quiere decir? Pues un cambio socioeconómico, un cambio de movilidad geográfica, lo que sea. Si después a mayores yo tengo que en el esmalte me da que es de fuera dependiendo del método el oxígeno es un método mucho más conservador y es el método que no le suele gustar a mucha gente porque eh, claro imaginaros te da una probabilidad de los inmigrantes eh, de, de no locales perdón en comparación con el estroncio que es mucho más eh, preciso pues un 25% en comparación, ¿no? Imaginadlo, si el estroncio me da 5 eh, inmigrantes o 5 no locales, mejor dicho, perdón, el, el oxígeno pues me va a dar 2. ¿Qué ocurre? En la diferencia de precio. El estroncio se nos va a un precio ya más similar a una datación por carbono 14 que el oxígeno. El oxígeno es, una, es, un, es un análisis más, más fácil. Eh, Qué ocurre? La fiabilidad no va solo a depender del método. El estroncio es mucho más fiable, como dije ahora, que por ejemplo el oxígeno. Sino con qué lo vamos a comparar. Necesitamos tener una línea base. Eso siempre te lo, te lo en el mundo de la osteología y de lo, perdón de, la, de, la, de los isótopos es muy importante tener un estudio de la base del sitio. O sea, si vamos a hacer la dieta, necesitamos conocer la fauna del lugar. Si vamos a hacer un estudio del oxígeno del estroncio, necesitamos estar muy seguros de los valores de estroncio, por ejemplo, de Mondoñedo y su contorna, y, o por ejemplo del oxígeno, hacer una conversión de los valores para compararlo con los actuales, que aún así tienes que tener en cuenta condiciones perdón, como el cambio climático, la temperatura y demás. Entonces, el porcentaje de fiabilidad no depende del método, también depende de con qué comparas los resultados. La comparación es esencial. No espero haber respondido a la pregunta de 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 Marcos. Entendemos que sí. A ver, Carlos López una pregunta. Sí, bueno, una pregunta de un profano, eh, canto tempo máis pod podemos levar os especialistas a fa facer un estudio integral eh y con isótopos, por exemplo, dos mm, dos restos que nos, que nos mostraches. Eh, se me dedicase 100%, o meu tempo 100% a ese individuo, eh, neste caso, como non estaba moi completo, por desgracia, eh, levaría, levaría che pouco. Tamén depende de, neste caso, se che salen algún tipo de patología, traumatismo ou demais que pode suxerir eh, debate, sempre so es eh, pues mostrarlo a otros compañeros de profesión para que para saber si están todos de genera generase como dicen un poco subjetivo. pero eu diría que un individuo así, estudia ben, ven ben, con calma una semanña o escribir lo informe e después os disótopos estables pues mira eh, depende do elemento óseo os dentes son muy duros os dentes son increíblemente duros eh dan moito coláxeno, pero para que se faga a separación do que dicía antes, da materia orgánica e inorgánica leva máis tempo cunha costela, unha costela rompela En 3-4 días se afasa a primeira fase, entón tamén con sorte eh ao mellor 3-4-5. Eu diría apurando moito outra semana. En dúas semanas poderías ter eh a dieta, eh mobilidade xeográfica do oxíxeno e eh, demais eh, dúas semanas, sería un estudio así completo, con calma e con detenimento. Eu poñe dúas así Gracias. A vostedes. A ver, eh, ti, ti o que levaxes as excavacións dos castros, bueno, aos dous lados. Eh, e, e inda que nos castros sabemos que para, para as inhumacións hai unha inversión estratigráfica, bueno, eh, é, obvio. E eh, aquela zona, pois, pues, traballouse con varias cartas, máis ou menos ben, que daina. Eh, a miña pregunta sería non sei como planteala E poderías poñer unha fecha aproximada de de aquí pa diante non? É dicir, eh restos hasta esta época perfectamente identificables, con fósiles directores, fósiles directores aproximados, pero de aquí pa diante non, non hai unha ocupación. Estou para pacho e para min. Claro, esa sí. é a pregunta que iba a ter primeiro. Para quen? pati pa pa para ver arqueólogo. Vale. He sacado un poco de Como a min, o o morto. Eh, a ver. Vamos a a hacer un pouco de de historia brevemente. A intervención nos castros eh consistiu en hacer 300 metros cuadrados de excavación en distintas sondaxes en toda esa superficie. Eh, bocatas catas positivas e houbo catas negativas, negativas no sentido de non encontrar elementos estructurales Eh, resumindo, encontramos restos ascribibles á época castrexa ou a época mm, prerromana ou incluso de primeiro momento de de época romana, no cambio de era. Faltan o que sería a ocupación galaico-romana coas importacións correspondentes que documentamos en no resto dos, dos lugares. Un exemplo sería a terra xixilata hispánica, esa cerámica de mesa que tanto lle gustaba a esta xente, polo menos aquí na zona de Mondoñedo. E, entón, aí hai unha ruptura. dende, de, vamos a poñerlle século I, finais do século I, como moito, hai unha ruptura. Eso eh, recupera a ocupación noutra zona, non na mesma cata, hacia finales de época romana, o sea, baixo imperio ou tardo romanidade. Eh, por que baixo imperio ou tardo romanidade? Eh, porque os primeiros tempos despois daquela do de imperio romano arqueolóxicamente son o mesmo, non hai unha ruptura clara. E aí encaixarían eh, obxetos da cultura romana que apareceron aí, cerámicas romanas, eh, unha moeda baixo imperial que ti te eche oportunidade de ver e que se concluiu que podía ser baixo imperial porque eh, a pesar de non ter dibuixo, tamaño, dimensións e demais encaixaría co contexto arqueolóxico cerámico documentamos un crismón gravado nunha, nunha cerámica eh, que tamén nos levaría a esa época, século V, século VI, século VII, podíamos andar nese mundo. E, eh, despois aparecen as tumbas. E, eh, cale a palabra de despois é máis tarde non nos parece que sexan coetáneas, o sea, que sexan contemporáneas con este última ocupación baixo imperial, tardo romana eh, pero tampouco se nos vai a ir moito máis caro presente Explícame. a traslatio da sede do século XII do comezo do século XII eso ti sabe lo mellor camín a razón é nos indiferente Eh, falase de que veñen a Mondoñedo porque aquí xa eh, Que se vai a facer a catedral nunha zona na que xa había unha igrexa E un mosteiro, incluso se fala diso na documentación eh, Co que ese mosteiro non acababan de facer no século XII Nós temos unha estimación, eso contrastámolo tamén paxe eu Falábamos de un, un século X como máximo, agora mesmo, eh? século 10 como máximo, o sea, esa señora sería século 10 ou anterior. Eh, non nos parece tan anterior como para levarla ao século VII, pero hai, hai 400 anos de de valeiro. Eh, San Vicente, finais do VIII. Eh, contemporáneos, por qué no? Hai outra tumba na mesma cata que é semellante ás que aparecen en San Vicente eh, unha serie de pedras fincadas e unha serie de pedras facendo tapa bicho dentro que sucede? que esa non se abre porque esa tumba queda eh, solamente un anaco solo se descubre un anaco, parte correspondente aos pés de feito o aspecto que presentaba porque lle faltaba unha pedra que debía estar de ser movida eh, polo arado no seu momento porque estaba bastante superficial, faltaba a pedra dos pés a que estaría de pé, engancharía o arado movería un pouco e caería De feito, esa, esa tumba no primeiro momento parecía un cano. Por que un cano de agua? Porque ese tipo de perfil de pedras fincadas con pedra de baixo e pedra encima é o típico cano de, de de Mondoñedo. que sucede? Que aí arriba un cano non tiña ningún sentido. Por que hai un cano aí arriba? Entón, esa foi a, a, que nos deu a pista. les vamos a investigar a vamos a ver que pasa. Empezaron a aparecer restos mínimos. O sea, aí hai unos restos que o resto máis grande ten un centímetro. Os pues que apareceron aí dentro. Entón, esos son recolleronse, pero iso son nada saber que están aí esa tipoloxía é es semitante a San Vicente a tipoloxía que se estudiou de doble burato o sea, burato máis ancho e un máis estreito, máis profundo que tamén explicaba Pachi por analogías pode ser desa de época, pero non sabemos non sabemos a donde, a donde pode chegar eh, Por outro lado, na parte alta dos castros temos un muro de unos 10 metros de longo cerca do que serían as tumbas, enterramento cerca dun elemento relixioso. Podía, podía estar relacionado esa construcción, ese muro largo recto de uns 10 metros con ese, eh, con ese enterramento, con esa necrópole, ben sellada que eso fose a, par, o, a estructura relixiosa, cristianizadora do lugar. Eh, non temos non temos datos en concreto. O que non encaixa é esa estructura nin no castrexo nin no romano que coñecemos romano galeco romano chamámoslle como queirades que conocemos para a nosa zona e por outro lado no que son os reforzos das trincheiras de fundación das excavacións feitas para facer ese muro estaban as cerámicas que corresponderían a ese mundo romano, tardo romano, galeco romano esas cerámicas locales que están aí un pouco perdidas que necesitan eh, ou, moita, ou moitos achados para ter frecuencias e para saber que modelos aparecen para darles unha cronoloxía ou ter elementos moi claros que nos podan dar unha cronoloxía entón tumbas eh, dez, século X ou anteriores, grosso modo e eh, probablemente asociadas a un espacio religioso, si podemos confirmar en algún momento que ese muro eh, de 10 metros pode estar relacionado con algún tipo de construcción relación eh, que teña que ver con iso. É unha hipótese, igual que de, pode ser de capela, o sitio onde está sería unha ubicación perfecta para ter unha torre, porque estaría no, na parte alta, unha elevación mínima nesa zona daría un control total sobre sobre Valdemondoñedo. Son aí son moitas son moitas hipóteses. Eh, a investigación foi o, o que foi o que foi en ese sentido eh, foron as, eh, os metros que se puderon abrir foi unha intervención moi intensa con moitos resultados pero que temos eh, moitas dudas moitos, eh, moitas hipótesis das que se pode traballar e bueno eh, Pachi, gracias a él temos un montonazo de, de información e de datos que son os que intentamos agora eh, presentarlle a a todo o mundo que queira que queira asistir. Non sei se respostei con isto ou me liei demasiado, pero bueno... Que... Non, non, ben. Outra cosa é que iso, eu, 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 queria introducir a, aquí a, a, a teoría, que teoría non, bueno, a hipótese que se leva manexando xa un tempo entre medievalistas variados, que bueno, como ben sabedes antes da fundación do mosteiro de, do sede episcopal de San Martín e do Mondoñedo, hai unha sede primitiva que é a, ir un máximo bueno, sin entrar xa en celtas ni cosas por el estilo, ni mailón, ni toda a parroquia pero que xa non está localizada eh, hoxe en día máis ou menos, tense en medio asumido que probablemente foro en San Martín e Mandoñedo pero tampouco está desbotado, que pudera ser un pouco máis á interior eh, e inai que eh, quen sigue defendendo a de Bretoña, que eh, creo que basicamente é indefendido hoxendía. Eh, non sei, como aí hai, hai un, unha ida e unha volta da sede de a sede catedralicia, onde eu, aí, o hai o período do monasterio máximo do, do episcopo britonienses, a, despois o, o a, despues, o, o, o e todos eles se eh, rotan en, nesta zona, presentar a hipótese de que puidera ser aquí. Uh -huh. eu Non é a primeira vez que os coito xa, entre xente que está traballando de unha maneira máis seria que a mí. Eu, basicamente, son... Eh, estudio un período post-medieval, como ben sabes, pero, pero bueno, aí teríamos que falar xa resto do siglo VI, VII, se, se fora ese o caso. Por un, resto dun, dun mosteiro dúplice ou algo polo estilo. Xa. Non sei, Pachi, o que opina da, da cronoloxía dos individuos de, de Castros, como ve el tamén. Non sei, danos a túa opinión, se si parece. Sí, eu, eu, eu xogo un pouco por, neste caso, ou non podes facer unha adaptación por radio carbono do, dos individuos dos castros por o momento, eh, xogo un pouco ca, ca, cronología relativa a través da comparación eu coincido perfectamente de que non creo que pase dese século X o XI pareceríamos un, xa unha locura creo que, que se iría tarde a antigüedade a alta edade media pero eh, a, mí o que me falta é saber como sería o contexto de Mondoñedo antes da catedral Eh, que quere dicir? Que había varios núcleos de población e Montoñedo funcionou como un centro unificador e vertebrador habría diferentes aldeas, ou están respondendo a dous momentos históricos onde se reutiliza un castro xa abandonado, colocando unha torre ou que sexa, polo motivo que sexa unha nova poboación. Eh, o San Vicente eh, vai completamente a lleo a todo iso. Entón, nese aspecto, non, non me atrevería. Eh, ben máis a tarde o alta idade media, tarde, é que is, está aí xusto nese limbo, ese tipo de tumba, que non me atrevo. A verdad que non me atrevo. No. Yeah. Está está difícil, está difícil. Aí o carbono 14, eu penso que sí sería si sería si fundamental. Eh, se si che vale de referencia, eu creo que o val de Mondoñedo, que é a zona catedral e demais, Medra, eh a partir do século III, penso que a razón de que os bispos se veñan para Mondoñedo é porque se interesa, porque debe haber unha trama urbana xa interesante, importante que lles mm, resulte eh atractivo para, para eles e eh, E por outro lado, esa, é, esa ocupación tardo-romana, ese crismón que encontramos arriba, con ese contexto de cambio de, entre mundo romano, mundo suevo e demais, eu penso que é unha eh, expansión da ocupación abaixo, da ocupación a Mondoñedos. Non? non se poderia precisar sin arrabales separados ou cunha trama continua, pero sí que o que sería a ocupación orixinaria dos castros da Idade do Ferro, para que nos entendamos, sí que eu creo que se abandona. Que se abandona polo, polo asentamento naval nese, nese, nese etapa eh, galaico-romana. É que salvando moitísimas distancias, isto vai ser unha comparativa un pouco atrevida, quizáis, recordame un pouco a Santiago de Compostela, non Santiago, pois, eh, polo, polo que estudiei agora mesmo e demais, Eh, estaría unha ocupación eh, romana non atopei todavía evidencia nin datación de carbono 14 que me diga que haya algo intermedia, sino que pasaríamos directamente a alta idade media. Entón, aí o que fai, é, eh, a raíz dun descubrimento, formas unha igrexa nunha parte superior e paulatinamente eh, na súa contorna hai unha serie de poblacións en antigos castros que vai centralizando, que vai, pois, vai digamos, articulando. Entón, nese aspecto, eh, Mondoñedo pareceme moi similar creo que es, os dous ebos fixades están un val, o sea, están na parte de, de abaixo protegido por montañas e iso é a mellor defensa natural que podes ter, sobre todo nos momentos de perdón polo que vou dicir, pero ao principio na Alta Idade Media, con Alfonso III e compañía os reinos cristianos eran bastante chaíñes, o sea, polos de fuera era un poquito tía máis nome que realidade entón, buscar unha defensa natural como esa poría ser moi moi boa por outro lado, tamén tendes unha conexión directa co mar des moi preto tomar. Entón, tamén eh, as distintas variacións políticas que poderían acontecer na costa, creo que hai que telo todo, todo, todo nese clave. Pero, volvendo un pouco que dicía, non? que esa comparativa atrevida que fixen con Santiago, eso tamén me leva a pensar que o mellor tamén pode ser tanto alta idade de media. Muy ben. Alguna cousinha máis, alguén que que nos quiera aportar algo máis, alguna duda, pregunta, cuestión. Saludar ao señor alcalde, que eu vexo que acaba de incorporarse fa unha Eh, señor alcalde, Pachi Ramallo, Pachi Pérez Ramallo, un no de arqueólogo. Manuel Ángel Otero Lejide, alcalde, que, que temos conectado agora. Eh, bueno, pois... Pues, eh, Se si non hai máis cuestións, podemos eh dar esta sesión por por rematada. Eh, Pachi, moitísimas grazas pola túa intervención. Eh, un placer falar contigo, escoitarte, que nos expliques todo isto eh tan como nos explicaches. Creo que se, se, se me todo Simplemente eh, me permites, perdón, interrupción. Simplemente sí, darvos darvos moitísimas gracias por convidarme por segunda vez teño que confesar que son un namorado de Mondoñedo, coñecindo máis en profundidade, sobre todo da rei destes proxectos aí, coñecía antes a Bel medio en broma, medio en serio, calquer día me empadrono ali, aparece lle veciño, eh, e eh, decirvos que, que tendes unha historia, eh, tendes un lugar maravilloso. Unha vez promeando con Abel, dicía lle, dios mío, aquí es portades frío e mortos. Eh, tendes que estar moi orgullosos, a verdad que si sí. é un sitio que enamora, E aproveito a todos que gustaríame por... gracias por estar aquí, por escoitarme eh, e sobre todo desexarvos unhas moi felices festas e eh, que vos coidades o dicho so virus ainda anda por aí así que moitas gracias a todos e a todas moitas gracias Pachi bueno, jefe, non sei se queres ti decirnos o hasta logo final non te escoitamos non, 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 non te escoitamos No, no, no es, ah, Estamos en eso, ahora sí. Ahora parece que sí. A ver, está conectando, está conectando. Ahora, ahora. Tienes que conectar ahora un micro. Ahora está configurado, pero te un micro apagado. Ah, ok, ahora creo sí. Que, oye, pegamos yo no quiero. Sí, señor. Por... gracias Pachi por ser tan enamorado de Mondoñedo e eh, cando queiras aquí estamos a túa disposición para, para enseñarte sobre todo a Abel que é o máis entendido en todos estes temas ou incluso en monumentos de Mondoñedo tú vente cando queiras que estaremos encantados e orgullosos de poderte conocer para que conozcas un poquinho máis Mondoñedo sin lugar, sin lugar a dudas e vente que estás ben recibido e eh, desde logo que todos os portutilianos pues, está sendo moi interesante os temas que está falando, como comentaba ayer, todos os anos despois, con estes 20 anos que levamos, sempre aprendemos máis. Abel, sigues facendo gran esforzo de que tanto pase como ayer Ramón Villar e outras persoas nos acompañen e en, en nos enseñen cousas, porque realmente todos os días que hai unha charla sempre se aprende algo máis, non? Entón, creo que iso é reconfortante para todos estar aí. E volvo a repetir a ti e aos demais que moitas gracias por facer que estas xornadas sigan sendo un verdadeiro super para todos. E como dicía Pasi, ao que non vexamos felices festas, pero nos vamos a seguir vendo por aquí. Sí. Vale. <laughs> certamente. Señor alcalde, moitas gracias. Eh, nada, o último para rematar, mañá pola mañá mandaremos ao enlace da última conferencia. Eh, xa temos a Javier por aí conectado todos estes días, mañá tocará a él pasar polo escenario, Eh, Supongo que será súper interesante como ven, ven siendo todas estas. Bueno, pues Odito. Eh, Muchísimas gracias. No sé si anda por ahí Felipe. No sé si está Felipe por aquí, creo que no. Vale. Eh, bueno, pues nada, rematamos a Jornada de oche Gracias, de verdad. Buena tarde a todos. Buenas tardes. Vale, no sé si seguimos en directo. Sí, Está sí, grabando sí. de Facebook. Corto, corto directo. ¿Cómo corto directo? Arriba, Ribe. Hola, donde pon live, en rojo. Detener transmisión. Ahora, detener. Paró en directo. Ahora solo estamos, no Zoom. Bueno, Odito, gracias a todos. pola, pola intervención e eh, vémonos, vémonos mañá que pasaremos novamente enlace para poder... Estuvo, estuvo moi interesante. Señor, sí, no, alegro, moitísimas gracias. Mañá, moitas gracias a todos. Hasta logo. Hasta, hasta mañá, hasta logo. Bueno.